Imos xa coa última parte da xornada da mañán. Unha parte que sempre nos parece superinteresante é poñer experiencias na aula, traballos que xa están feitos, que xa funcionan, que houve xente que experimentou, tamén un pouco para amosar que existen estas iniciativas. Entón, pois, bueno, temos a proposta de Paula que nos vai contar, e despois temos o traballo fundamental de Nova Escola Galega, que teñen recursos que levan traballando décadas precisamente pola escola, por renovación da escola, por traballar a memoria na escola, e con elas dúas imos finalizar esta mañán. Comentarvos unha cousiña na máis, que ás 4 da tarde, unha vez que rematemos ás 4 da tarde, vémonos a xente que veña a facer o roteiro, non partimos daqui para gañar tempo, da rúa do Vilar, na rúa do Vilar 15. Penso que sí, a ver se era Álvarez. Creo que sí, da Rúa do Vilar. Da Rúa do Vilar número 15, que partimos dai ás 4 da tarde para non perder tempo en desplazamentos, e que a xornada da tarde vai empezar un chisquiño antes, a de Carlos Callón, precisamente para chegar a cantada. Deixo-vos con elas. Bueno, bos días a todos e todas, son Paula Cadaveira, son docente de Xeografía e Historia no CPI Plurilingüe Virxea Cela de Monfero. E hoxe veño aquí a explicarvos o proxecto que estamos levando a cabo durante todo o curso académico 2025-2026, que ten por título Voces silenciadas, lugares de memoria. Foi realizado no marco da materia de Xeografía e Historia de cuarto da ESO, no CPI Virxea Cela, que, como xa dixen, é un centro público que está localizado no Xestal, en Monfero. É un centro que ten unhas particularidades moi concretas, que está nun dos concellos máis grandes de Galicia, con menos de 2.000 habitantes. Por tanto, a densidade de poboación é moi baixa, é unha poboación moi avellentada e os espazos están moi separados os núcleos de poboación. Isto fai que o alumnado, o grupo en concreto, sexa moi reducido. Son 10 alumnos e alumnas, 6 rapazas e 4 rapaces, que levan traballando comigo na materia de Xeografía e Historia 4 anos. Co cal, eso favoreceu moito a metodoloxía e a posta en práctica deste proxecto. E quero destacar que hai necesidades moi variadas e motivacións moi diferentes, pero que no primeiro momento que se lles propuxo, a verdade é que se mostraron bastante entusiasmados, e iso permite que o resultado sexa o que está sendo. O contido a tratar, basicamente, era a conmemoración do 50 aniversario da fin da ditadura franquista. E para iso decidimos centrarnos en investigar como se vivira o golpe de Estado e os primeiros anos do franquismo, en concreto a represión sufrida polos veciños e veciñas da zona. Está en consonancia cos contidos e cos criterios, cos elementos curriculares do decreto 156/2022, que é o que nos respalda para realizar este proxecto. O marco xeográfico elixido foron 4 concellos. 3 son os de procedencia directa do alumnado, Aranga, Irixoa e Vilar Maior, Monfero, Irixoa e Vilar Maior, e decidimos engadir Aranga pola súa proximidade, porque tamén recolle, nalgúns casos, alumnado procedente da zona, e tamén porque coñecíamos de primeira man os casos de represión que tiveron lugar na Nacional Sexta, ao seu paso pola Castellana, onde se realizaron os fusilamentos nesa ponte. Era un dos lugares prioritarios os que levaban os encarcelados da Coruña. Como poden observar, o marco no que nos movemos é un territorio bastante despoboado e bastante montañoso, especialmente nos concellos de Monfero e na zona de Aranga de Cambás, e iso favoreceu que neste territorio se desenvolvesen as actuacións da cuarta agrupación guerrilleira de Galicia. En concreto, o foco estaba no concello de Monfero co destacamento Arturo Cortizas, composto aproximadamente por entre uns 10 e 12 homes. Esta cuarta agrupación tivo varios dirixentes, dos que o máis coñecido era o Foucellas, que temos moitísima información recollida das andanzas pola zona, pero tamén de outros dirixentes como puido ser Marrofer ou Allegue, máis coñecido como Riqueche.
Unha vez que tiñamos delimitado o contido que queríamos tratar, decidimos acoutar un pouco o marco temporal. Comezamos coas investigacións, como non podía ser de outra forma, co golpe de Estado en 1936. En ese sentido, queremos destacar a aparición de moitísima información en un documento histórico de gran importancia, que é o testemunho de Rafael Morada Freire, que foi un veciño de Monfero que deixou por escrito as súas vivenzas e a represión a que foi sometida a súa familia. El mesmo e, sobre todo, o seu sogro, que foi enterrado vivo. A partir de aí, nos investigamos todas as actuacións, tanto da cuarta agrupación guerrilleira na súa loita pola liberdade, como tamén outras accións levadas a cabo por institucións como falanxistas, sección feminina, Garda Civil ou mesmo a Igrexa, ata 1949. Decidimos parar aí porque nese ano tiveron lugar os sucesos de Pazos, que foi un asasinato onde, nunha casa na parroquia de Pazos, se acabou coa vida de 7 guerrilleiros. Entón, esa situación favoreceu o desartellamento da cuarta guerrilla, en concreto o fin da guerrilla nestes concellos. Durante todo ese tempo, chegamos á conclusión de que houbo moitos casos de persoas represaliadas con nome e apelidos que foron asasinadas, que foron vexadas, que foron encarceradas, como pode ser o caso do Pachote, o Pandoiro ou o exalcalde, o que era alcalde nese momento, Pablo Rico Couceiro. Pero tamén houbo aldeas enteiras que sufriron esa represión. O caso máis rechamante é o da aldea de Churío, en Irixoa, que se había unhas 30 casas aproximadamente en 1936, sabemos de certo que en máis de 25 houbo homes e mulleres represaliadas. Os executores desa represión tamén son obxeto de investigación neste traballo colectivo, especialmente os gardas civís, a través da investigación das casas que tiñan alugadas nos concellos ou incluso dos cuartéis oficiais que había nas zonas. Pero tamén investigamos os párrocos, en concreto temos 4 casos de famosos delatores e chivatos que son os párrocos de Xestoso, Taboada, Berís e San Fiz, e, por outra banda, falanxistas e membros mulleres da sección feminina que exerceron accións directas en contra dos veciños e das veciñas. A metodoloxía coa que traballamos e os recursos foron variando ao longo de todos estes meses. Nun primeiro momento, o que fixemos foi investigar a través da bibliografía publicada, que para este caso a verdade non é moi abundante ni moi extensa. Botamos man sobre todo de artigos especializados da revista Cátedra, escritos por historiadores locais que se traballaron na aula, eu líaos, resumíaos, facilitáballes a eles os resumes e poñémolos en común, nunha forma interactiva na que eles mesmos integraban os coñecementos que foran extraendo, sobre todo a partir de entrevistas orais. E, posteriormente, tamén foinos de gran utilidade o recurso Nomes e Voces. Nos consultábamoslo constantemente para contrastar a información que nos contaban os entrevistados e entrevistadas e ao mesmo tempo para sacar nomes de persoas que foran represaliadas nos nosos concellos e poder así preguntar aos veciños se lembraban de que pasara con esa persoa. Aínda así, tamén, ten certas eivas porque nos temos un período cronolóxico un pouco máis amplo do que recolle esta base de datos. A nosa fonte de información fundamental son as entrevistas orais. Nun primeiro momento, o alumnado comezou a facelas de maneira individual, entrevistábamos os avós, bisavós, veciños, veciñas, toda aquela persoa que se lles poñía por diante e que podía saber algo desta cuestión. En un segundo momento pasamos a facer entrevistas colectivas, é dicir, esas persoas viñan ao centro escolar, facíaselles a entrevista por parellas ou por grupiños de 3, porque en moitos casos había alumnos e alumnas que estaban investigando sobre o mesmo tema e considerábamos que era mellor agrupalos, non? E ao mesmo tempo fixemos visitas ao centro de día do Xestal, que está moi próximo ao centro e co que traballamos de maneira colaborativa en varias ocasións. Ui, que pasou aquí? Perdón.
Ben, por outra banda, tamén buscamos un lugar para realizar o noso proxecto porque necesitábamos colocar a información que tiñamos e tamén organizar un espazo de traballo. Nos eliximos o venres antes de comer, que é a hora que teñen eles xeografía e historia, como a hora, a sesión destinada ao proxecto de maneira semanal. Entón subíamos a este andar, que é un corredor do terceiro piso, onde colocamos unha especie de panel con toda a información que ia variando diariamente, prácticamente, e, por outra banda, espazos de traballo colectivos, unha estantería con bibliografía específica e outra bibliografía máis xeral para que eles entendesen que fora a Guerra Civil e o franquismo, e tamén, unhas tablets do proxecto Avalar que se nos cederon para poder traballar en rede. Neste sentido, unha vez que tivemos toda a información, decidimos organizar o proxecto en dous eidos fundamentais, que son as voces silenciadas e os lugares de memoria. Nas voces silenciadas, centrámonos basicamente en casos concretos de persoas represaliadas nos nosos concellos. Para iso, reitero a importancia da base de datos, pero tamén das historias que nos foron contando. E, por outra banda, outro foco importante de investigación foron as fosas comuns que están exhumadas. Para os nosos concellos temos 4, 2 en Aranga, que son Fervenzas e Vilarraso, e as dúas moi investigadas e, sobre as que hai estudos. Por outra banda, a do Mosteiro de Monfero é onde están os 7 guerrilleiros asasinados en Pazos, e logo está a de San Pedro de Grandal, con 5 persoas únicamente, das cales solo 2 están identificadas, 5 corpos masculinos. E, por outra banda, a través das entrevistas orais, sacamos que existían polo menos 2 cemiterios civís, un en San Fiz e outro en San Fiz de Monfero e outro en San Paio de Aranga. Para o caso de Monfero, sabemos que ali xa non existen corpos, foron retirados unha vez rematou a ditadura franquista, pero non sabemos que pasou no caso de Aranga e presupoñemos que ali siguen. Non sabemos cantos corpos, máis ou menos no lugar polo que hoxe atravesa a estrada. E para o caso da imaxe superior é un prado en Santa Xa, no concello de Monfero, onde a día de hoxe se considera que sigue estando enterrado o corpo do Pandoiro. Se falamos de voces silenciadas, teño que facer un inciso para tratar o tema das mulleres. Dende que comezamos as nosas pesquisas, dende finais de setembro, principios de outubro, ata prácticamente decembro, ningún entrevistado ou entrevistada nos falou de casos concretos de mulleres. E, sen embargo, non sabemos que elas foron as grandes represaliadas. Para iso, o que fixemos foi lanzar, entre comillas, unha campaña específica onde lles preguntábamos ás persoas que pasara coas mulleres. E a partir de aí, a xente empezou un pouco a falar. Sabemos que houbo guerrilleiras e escapadas, pero descoñecemos o nome e apelidos delas, mentres que sí o temos para o caso dos homes. O que sabemos de seguro é que as mulleres da sección feminina do Concello de Monfero actuaron de maneira casi sistemática sobre as mulleres da zona, rapándolles as cabezas e humillándoas en público. Tamén sabemos que foron forzadas, violadas, e en todo caso aprenderon a calar, nun silencio que, por desgraza, aínda sorprende hoxe. E logo, por outra banda, temos os lugares de memoria, tamén organizados en base a dúas cuestións. Aqueles nos que se exerceu de maneira directa a represión, como ven nas imaxes, por exemplo, a farmacia do Xestal, que era propiedade dun matrimonio de falanxistas, e, donde finalmente a cuarta agrupación guerrilleira interviu e asasinou a esta parella. E, por outra banda, a palleira de Milreu, onde tamén foron asasinados 4 guerrilleiros, entre eles o dirixente da cuarta agrupación guerrilleira de Galicia, que nese momento era Marrofer, e que pasou a exercer o mando e Foucellas. E tamén outros lugares nos que se loitou pola liberdade. O caso dos acubillos dos escapados e tamén dos guerrilleiros, como por exemplo a Cova de Flores no Concello de Aranga, onde sabemos que estiveron polo menos 2 anos 7 homes escondidos e que tiñan un contacto activo cos guerrilleiros e que estaban completamente informados. E, por outra banda, a zona dos Muiños de Batán ou a Casa Rodas, que eran acubillos estratégicos da cuarta agrupación guerrilleira, e para o caso da Casa Rodas,
era unha vivenda, propiedade do xuez de Monfero, onde se reunían incluso con membros do Partido Comunista para organizarse de maneira máis nacional incluso. En todo caso, o noso foco de interese foi a represión oficial exercida polas institucións. Neste caso, a máis importante foi a exercida, ou, parecenos a máis importante pola sección feminina, mulleres contra as propias mulleres. En este caso, temos a figura de Emilia, que era a matrona de Monfero, e que, nun primeiro momento nos levou a error, porque a súa nai colaboraba de maneira activa coa guerrilla, coa cuarta agrupación, mentres que ela era unha famosa delatora que mantiña unha relación sentimental precisamente Daniel Quintas, que era o garda civil que participou no asasinato de Pazos. Neste caso, este garda civil tamén ten unha historia moi curiosa, porque cando se xubilou pasou a ser o conserxe do noso centro educativo. El foi tratado de heroe durante a ditadura franquista e así o testifican moitos veciños e veciñas e tamén reportaxes que temos lido na prensa. Sen embargo, nos descubrimos que non é así. E, por outra banda, o caso da Igrexa cos xa mencionados curas delatores, en este caso o cura de Taboada, que tamén foi asasinado pola cuarta agrupación. En base a toda esta información que lles estou dando, poden entender que a violencia foi unha constante durante esos 12-15 anos investigados e que sempre foi acompañada de maneira indiscutible da man do medo ao que estaban sometidos todos os homes e mulleres da comarca. A violencia foi exercida primeiramente de mans das institucións oficiais, pero tamén exercida polos guerrilleiros como unha forma de loitar pola liberdade. Entón, con toda esta información, nos organizámonos para realizar dous produtos finais. Nun primeiro momento, como xa lles dixen, a nosa idea era realizar un proxecto trimestral coincidindo co 50 aniversario da morte de Franco, é dicir, o 20 de novembro nos pretendíamos realizar unha presentación no centro educativo entre o alumnado da ESO e quinto e sexto de primaria, os profesores tamén que desexasen acompañarnos. Pero ante a cantidade de información que fomos sacando, entre os veciños, a comunidade educativa, instounos ou axudounos a pensar nunha pequena intervención de carácter un pouco máis comarcal. E así fixemos. O que ven en pantalla é unha especie de revista de investigación que realizou o alumnado de cuarto da ESO e que foi financiada a súa impresión polo Concello de Monfero. Nun primeiro momento, sacáronse 250 exemplares para repartir de maneira gratuita nesa presentación. En un segundo momento, ante a demanda que tiña a propia revista, sacamos 150 máis para sufragar a viaxe de fin de curso. Esa presentación tivo lugar o día 17 de xaneiro no Concello de Betanzos, en concreto no Cine Alfonsetti. Tamén contamos coa participación de Ángel Arcai, que nos presentou, e igualmente coa USC na figura de Emilio Grandío, catedrático de Historia Contemporánea, que se trasladou a Betanzos igualmente para facer unha presentación sobre o contido a tratar. Durante todo este proceso contamos coa participación de moitísimas persoas que non podo citar aquí todas, pero especialmente quero destacar o soporte teórico que nos deron historiadores locais, como é o caso de Enrique Sanfiz, pero tamén de Manuel Domínguez Ferro e de Juan Sobrino Ceballos. Eles guiáronos na búsqueda bibliográfica e ao mesmo tempo cedéronos moitas fontes que tiñan sen publicar para que nos puidésemos facer uso das mismas. Por outra banda, tamén achegouse ata o centro educativo Serxio Castro, que é arqueólogo da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica e que no seu proxecto de aulas con memoria explicounos como se leva a cabo o proceso de exhumación. Sen dúbida, podo asegurar que esta foi a actividade que maior éxito tivo e que lles impulsou a eles a continuar coa investigación.
investigación. E tamén participaron e achegáronse ata o centro Anxos García e Carlos Sardiña, que son os autores desta novela gráfica que se titula A morte nas fragas e que está inspirada no acontecido na parroquia de Taboada, tamén no concello de Monfero, co asesinato de Pedro Rico e Constantino tamén Rico. E, finalmente, pois, quero destacar o papel que tivo o equipo directivo, sobre todo o profesorado do CPI, que se implicaron dende o primeiro momento e que nos axudaron en todo este proceso, en especial a profesora de lingua castelá, Miriam, que nos deu, que nos cedeu horas e que nos axudou coa cuestión da oratoria para o tema da presentación, Laura, que é a de lingua e literatura galega, que nos corrixiu a revista, sobre todo a nivel ortográfico e gramatical, e Verónica, que foi o noso soporte técnico coa creación de audiovisuais sobre a temática estudada. A recepción que tivo na comunidade educativa foi increíblemente satisfactoria e non podo estar máis agradecida con iso. Os resultados, como xa lles dixen, foi a revista e a presentación en Betanzos. En actualidade, pois, estamos agardando a resolución dunha subvención que pediu o Concello de Monfero para facer a retirada de placas franquistas e sinalizar lugares de memoria. Dentro dese marco da subvención tamén se baralla o feito de facer unha nova presentación e igual a publicación dun libro con todo o investigado. Bueno, se desexan coñecer un pouco máis a nivel teórico sobre esta represión, pois poden consultar o blog do centro, en concreto de dinamización lingüística, que se chama Xesteira, onde están colgados todos os vídeos da presentación e tamén, numerosas actividades que fixemos en consonancia con este proxecto e novas divulgadas en redes sociais e en medios de comunicación. Eu solamente quero reiterar o meu agradecemento, sobre todo a Eva, por terme presentado, por terme invitado a estar hoxe aquí, e, a todos vos pola vosa atención. E remato a miña intervención.